No mercado de abastos de Santiago conflúe o comercio local, os pequenos negocios e moitas historias persoais. É o caso de Dorinda, que leva vindo á praza dende os 8 anos, cando atraía a súa avoa. Agora vive a conta dunha paga porque é viúva e con algo que gaña cos produtos da casa. Cobro algo polo marido. Por marido? Eu non cobro nada. Por min xa non paguei nin arreglei, pero agora cobro porque me morreu o marido. Bueno, hai que repartir. Hai que arreglarse. Hai que arreglarse, que agora a vida está moi cara tamén. E gustaríalle, por exemplo, que os políticos aumentaran un pouco as pagas para os mellores? Home, claro que gustaría. É unha axudiña. Demais isto non vais a pensar. Sempre hai gastos. Depois agora tens que me terte na agraria, hai que pagar, é autónomos, autónomos son carismos. Ela é un exemplo das persoas que levan toda a vida traballando no campo, un sector o agrícola que volveu rexurdir de alguna maneira por mor da crise. Houbo quen se atreveu a reinventarse e a apostar por volver o de antes, pero cos avances de agora. Así as cousas, xa hai quen pide ao futuro presidente do goberno que mire por incentivar a agricultura e con ela aposta en marcha de pequenos negocios. Tema de mellorar as prestacións para o comercio, para facilitar un pouco o tema da apertura de comercio, que a xente que está en paro poida buscarse a vida montando un negocio non que non teña trabas para montarlos, non? Non sei en que, pero seguro, pois sempre van a tocar as narices. A pedir un pouco mellor, había que apoiar máis a agricultura. Non sei, pero claro, do a pouquinha cousa non quitas nada. Entón, buscar unha forma de apoiar a xente nova, unha xente nova por aí a valorar os seus produtos, eso sí. Neste caso, José está a agardar por unha paga polos anos traballados en Suiza, mentres fai o que pode vendendo patacas da casa, aínda que non dá para moito. É un cidadán máis pros que pide atención esta arxentina, afincada en Galicia e que tamén resenta un posto na praza. Porque mi marido xa tenía carnicerías hasta 50 años, mi suegra foi unha das fundadoras de aquí de la plaza. E entonces surgió, estaba con él en la carnicería y surgió de poder contratar esto y bueno, fue el traspaso, lo cogimos hace 6 años. De ayuda no tenemos ninguna. El negocio del pequeño es el que mejor va al cliente. Que se acuerden más del pueblo, que no se acuerdan, se acuerdan solo de ellos.